No es fácil para mí expresar algo, pero solo quería darle las gracias a todos vosotros por estar con nosotros en unos momentos como estos. Y ahora cedo la palabra a Enrique para que diga algunos el comunicado. Profundamente conmocionados pola noticia do teu pasamento e afectados pola inmensa perda que supón a túa ausencia para o pobo saharauí, querido irmán e presidente Mohamed Abdelaziz, presidente da RAS e secretario xeral do Frente Polisario. Estamos hoxe aquí para expresar a nosa profunda pena no noso nome, no nome dos centros de familias acolledoras, no nome das compañeiras de Sogap e no nome dos miles de amigas e amigos do pobo saharauí. Nestes intres de tristeza, queremos enviar unha forte aperta a túa familia, ás autoridades do goberno do Sáhara, ao teu pobo e manifestarvos non só toda a nosa amizade e agarimo, serón tamén dicirvos que seguiremos o exemplo de loita pola dignidade, a liberdade que nos aprendeches e que nos guía na vida de dignidade do teu pobo ao que consideramos irmán. Costa saber que o pobo saharaui perdese a un dos máis grandes loitadores, mas sabemos que seguirás defendendo a xustiza e a independencia do teu pobo sempre na memoria de outras xeracións que te terán presente en calquera lugar do mundo. Seguiremos, presidente, non o dubides. As pegadas das persoas que camiñan xuntas nunca desaparecen. Chegará un tempo en que paguen aqueles que vos deben todo. Virán tempos mellores, seguro, e seguiremos traballando para que o goberno de España saiba estar á altura das súas responsabilidades e memoria histórica. Ti, que nos marcaches o camiño sen desfalecemento, segues presente e por iso erguemos a bandeira da esperanza neste día triste e unidos. Loitaremos cóbado con cóbado co teu pobo sen desfalecer ata o final, ata a vitoria sempre, irmán, e sin rendírmonos. Grazas polo teu cariño, pola túa resistencia, por loitar a todo arredeiro momento, por morrer coas botas postas indicándonos ese camiño. Non puideches ver a luz da liberdade, pero é unha gran débeda que temos contigo ata cadalo. Foches un gran líder para un pobo moi cercano o que a historia rematará por recoñecer e facerlle xustiza. Grazas tamén a todas as persoas que amosastes a vosa solidariedade, o cariño con Sogaps, como co pobo saharaui, e agora, cun nó na gorsa, os dentes apretados e a dor no corazón, decimos, xe compañeiro e irmán presidente Abdelaziz, ata a vitoria sempre, vivo Sáhara libre! ¡Viva! Sáhara, libertad, Polisario vencerá.